Co verán en plena temporada e coa chegada dos visitantes, no comercio local notase maior movimento. Nas prazas de abastos, carnicerías e froiterías fan balance dun mes de xullo no que as vendas medran mentre os prezos permanecen estables. A campaña de verán xa deixa notar os seus efectos nas prazas de abastos. A chegada de turistas e de persoas que pasan as vacacións na comarca tradúcese nun maior fluxo de clientes e nun incremento das vendas. No caso da carne, os profesionais explican que os prezos mantéñense nos niveis cos que comezou o ano e, polo momento, non teñen previsto ningún incremento nos próximos meses. Pois os precios veñen como empezou o ano, a verdade que nós levamos en subir os precios desde primeiros de ano e eu penso que se van manter así, polo menos nós non nos avisaron nada de que se vai a producir ninguna subida nos próximos meses e esperemos que non, se pode baixar incluso que baixe algo o precio. Todo depende, claro está, do tipo de produto. No caso da carnicería Boga, aseguran que a calidade é unha das características polas que máis abogan no seu establecemento, deixando claro que a relación calidade-prezo mantense en moi bo equilibrio. Ternera, o máis barato, anda nos 16 euros aproximadamente, o corte máis barato de tenreira. Despois, dependendo da chuleta, entrecó e ese, xa ten un precio que supera os 20 euros. Pero bueno, eso depende tamén o material que traballes, refiérome, eu traballo só a localidade ternera gallega suprema certificada, ou polo menos terneros da casa, refiérome, non traballamos jando barato, refiérome, nós pagamos ben os terneros e tamén o repercutimos aquí, tamén está claro. O noso que primamos é a calidade. As churrascadas gañan protagonismo nas fins de semana, mentres que durante a semana triunfan os produtos rápidos de preparar. Que no fin de semana, o venres e sábado, véndese máis para churrascadas, para asados, fora, no exterior, sobre todo para o fin de semana, pero por semana pois véndese moito filete para a plancha, chuleta para a plancha, tanto ternera, cerdo, moito polo, que se consume moitísimo polo no verán, e a verdade que son das cousas que máis se demanda. E despois produto de elaboración propia, que tamén se demanda moitísima xente, tanto sean unhas hamburguesas, uns San Jacobos para chegar, fritir e listo. A xente os días de playa quer acabar de comer rápido e ir para a playa o antes posible. Tamén destacan que o verdadeiro pico da campaña está a piques de comezar e que agardan un importante incremento de visitantes nas próximas semanas. Ao fin e ao cabo, o fuerte no que ven sendo na nosa comarca é de 15 de julio a 15 de agosto. Entonces, eu penso que a finales desta semana sí que se vai notar un incremento de turismo moi grande que se vai manter mínimo hasta o 15 de agosto. Nas froiterías a situación é similar. A abundancia de produto de proximidade propio desta época permite ofrecer prezos máis competitivos que durante o inverno. Ahora nesta época xa sabedes que hai moito produto da huerta, de proximidade, entón está bastante ben de precio. Podes enumerar leitugas, pemento, repolo, xudías e máis cousas, diferentes tipos de pemento. O sea que está mellor que no inverno o precio. Os tomates, as leitugas e os pementos sitúanse entre os produtos máis demandados. O tomate creo que é a estrella, tomate e leituga creo que é a estrella, e os pementos tamén, os pementos de Herbón, de Villagarcía tamén. Todo nunha campaña que, segundo os comerciantes, se presenta con boas perspectivas. Boa! E falas cas agencias está todo alquilado, sin problema, como todos os anos, moi boa, hasta a mitad de setembro moi boa. Con prezos estables, produto fresco de tempada e un aumento progresivo da afluencia de visitantes, os comerciantes da Praza de Abastos afrontan con optimismo as semanas centrais do verán, confiando en que a campaña cumpra coas expectativas e manteña o bo ritmo de vendas ata ben entrado o mes de setembro.